Os romanos chamárona Finisterrae, o final da terra, porque máis aló crían que non había nada. Durante milenios, tanto reis como peregrinos ansiaron contemplar o sol mergullarse naquel mar misterioso, porque nin o poderoso xeral romano Décimo Xunio Bruto, que conquistou Galicia no 150 a.C., atreveuse a navegar naquelas augas. E como outros tantos, tampouco quixo marcharse de aquí sen presenciar este ancestral acontecemento sagrado que cada día protagonizaba o astro rei. Neste lugar chamado Fisterra, considerado durante milenios o último lugar da terra coñecida, era a zona onde podía ollarse por última vez como o sol mergullábase nas frías augas do Atlántico. E cando iso sucedía, a xente podía escoitar, a xente que se encontraba na zona de Fisterra, un laio moi lonxano. Esta lenda e outras similares fan que a atmósfera máxica que rodea Fisterra mantivérase durante milenios ata a actualidade. Pero vaiamos por partes. Nalgún punto aínda descoñecido de Fisterra, situouse a cidade romana de Duio, gobernada por un sacerdote chamado Régulo que custodiaba o Ara Solis, un altar de culto ao sol que os romanos reutilizaron para as súas cerimonias. A cidade de Duio entronca cos lugares que foron romanizados, entre eles está o Fisterra. E o Fisterra, a parte romanizada é o Ara Solis, o culto ao emperador, ao sol invicto, que se mestura en santuarios galaicos. Conta a tradición que o pobo caldeo, que adoraba o sol, quixo saber onde se agochaba o astro rei cando caía a noite. Así que decidiron abandonar as súas terras e tirar cara ao occidente do mundo. Así, desta forma, chegaron a Fisterra, a última porción da terra coñecida. Entón, aquí, observaron como o astro rei mergullábase nas frías augas de Fisterra. Abraiados, moi abraiados polo seu achado, levantaron un altar en honor ao sol, o Ara Solis. Dende logo, hoxe en día non sabemos onde se atopa ese Ara Solis, perdeuse a súa pista. O único certo é que nesta historia, nesta lenda, mistúranse elementos do cristianismo e elementos do paganismo, exactamente igual que sucede coa ermida de San Guillerme, unha das máis populares, por non dicir a máis popular de Fisterra. Estamos na ermida de San Guillerme, a poucos metros do cabo Fisterra, un lugar cheo de lendas, tradicións e incluso ritos. A maioría destas lendas e tradicións están relacionados cunha tumba que está dentro do recinto, unha tumba antiga excavada en pedra e que a tradición atribúe ao santo. Por unha banda, dícese que tamén esta tumba foi dunha bruxa chamada Orcabella que decidiu morrer e levouse consigo un pastor ao poner a tampa por encima da tumba. E por outra banda, aquí atribúese ao santo o poder fecundador das parellas. É dicir, incluso en datas recentes, hoxe en día, acuden aos restos desta ermita parellas que non poden ter fillos e que piden a intercesión do santo, pero deben realizar o acto sexual dentro desta tumba. Este non é o único rito que existe en Fisterra. Hai moitísimos, especialmente relacionados co mar e coas pedras. En todos os santuarios da Costa da Morte hai ritos especiais, vinculados sobre todo a curacións. E despois teñen outras series de ritos que nos falan dunha cultura precristiana, non? Do culto ás pedras, do culto á fecundidade, do culto ás aguas curativas. Podemos xuntar unhas 120, 130 ritos ancestrais destacados no mundo lendario e sagrado da Costa da Morte. Desde os inicios do camiño, xa cristianizado, moitos peregrinos continuaban ata Fisterra. Que lles impulsaba a chegar ata aquí? A explicación atopámola nunha vella tradición celta, que asegura que en metade deste mar hai unha illa que van a parar as almas dos que morren nestas terras, a Illa dos Mortos. É a illa da eterna xuventude, un lugar onde non existen as doenzas, un lugar donde se repoñían os guerreiros, incluso donde residían os mortos. É a illa que, por exemplo, os celtas chamaban Tirnanog, aínda que recibían outros nombres no contexto atlántico, por exemplo, Avalon, San Borondón San Brandán, e que en Galicia hai varias destas epopeas que relatan esas viaxes míticos a estas illas. A crenza nese paraíso, nesa illa da eterna xuventude, é moi anterior incluso ao nacemento dos pobos celtas. Segundo algúns especialistas, esa tradición naceu incluso na mente dos nosos primeiros antepasados, os indoeuropeos. Segundo na tradición moi extendida, as almas dos falecidos viaxan cara á illa da eterna xuventude. O camiño que seguen é a Vía Láctea. Estoume a referir ás estrelas fugaces. Por iso existe esa tradición tamén moi extendida de que cando ollamos unha estrela fugaz que cruza o firmamento, podemos pedirlle un desexo, porque esas estrelas fugaces son as almas dos mortos que viaxan á illa de eterna xuventude. Polo tanto, poden levar o noso recado aos deuses da illa da eterna xuventude. Hai relatos moi antigos que fan alusión ás embarcacións de almas, que se encargaban de levar os espíritus dos mortos máis aló do lugar no que cada tarde mergúllase o sol na auga. Pois sí, existía ese camiño pois, que había máis alá do sol, ata aquí ao promontorio un céltico, un Adnerium que se chamaba antes de que os romanos o bautizaran como Finisterrae. Entón, pois sí, existía, contan os libros e os vellos que sí, non que tiñamos esa tradición das os corpos mortos ou tal, pois envialos ao alén a través do mar. Despois é interesante tamén reflexar pois que antes do cristianismo xa existía esta ruta do sol, non? O camiño das estrelas tamén hasta a morte do sol, non? Co mar tenebroso, como chaman os romanos. A ver, aquí o Hara Solis, que estaba en riba do cabo Fisterra, era un toda esta zona era unha zona de culto ao cosmos, ao astros, ao sol. Co cristianismo mandan destruir ese Hara Solis que estaba en riba do monte Facho, no cabo Fisterra. E casualmente, podédelo comprobar quen queira, pode coller un GPS e mirar onde construíron a Catedral de Santiago. A Catedral de Santiago está construída na mesma latitude exacta que a Laxe da Moa, que é o cumio do Pedregal do Pindo. O Pedregal do Pindo é considerado o Olimpo celta, non? E casualmente, pois sí, colles a Catedral de Santiago, está na mesma liña, na liña equinoccial, con Catedral de Santiago, o Monte do Pindo, Pedregal do Pindo e a Lobeira, Cabo Fisterra, non? Esa liña equinoccial do sol e da lúa, non? Dos equinoccios. O camiño de Santiago recupera uns camiños anteriores, precristianos, pero a base está en que Galicia é un territorio mítico para todas as civilizacións mediterráneas, para o Oriente Medio e incluso para povos moi afastados do entorno persa babilonio, non? Si imos a esas tradicións, encontramos os mitos fundacionales de Europa, que falan dun camiño do oeste cara ao oeste, que é o camiño de moitos povos. Hai moitos povos que chegaron a Galicia que viñan arrastrando uns mitos, os suevos, os celtas, os arios, non viñan en afán de invasión, sino detrás dun mito. É o gran mito da morte do sol e da renovación tamén. A Vía Láctea morre en Fisterra. Entonces, detrás dese gran mito de Galicia como o último, o que está máis preto do paraíso, o paraíso como unhas illas en frente a Fisterra que aparecen nos mapas, nos primeiros mapas, pois aí é onde se mete de cheo o Camiño de Santiago. E temos moitísimos datos de camiños anteriores a Santiago que falan desta tradición este-oeste. O máis próximo é a Calisianus dos romanos, un camiño que iba de Éfeso a Lugo, pero está tamén o camiño dos fenicios. España era a segunda Fenicia. Gadir, Cádiz é un emporio mítico, é o camiño de Hércules, e hai outra serie de camiños dos suevos, dos celtas, dos arios, que vemos como foron transformados, reinterpretados e unidos ao Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago ten unha vieira que é o símbolo de Venus. Ese é a base, é a expresión desa sincronía, desa fusión de camiños, porque realmente non é un símbolo cristiano, é o símbolo da dea, da primitiva divinidade que naceu en Galicia. As grandes divinidades ancestrais de Europa, que son femeninas, teñen a súa base en Galicia. O camiño de peregrinación a Fisterra pérdese na noite dos tempos. É o antecedente do que hoxe se coñece como Camiño de Santiago, porque, como sabe todo peregrino ben informado, en realidade o auténtico camiño, a auténtica peregrinación termina en Fisterra, non en Compostela. De feito, no século XI encontramos un documento no que se reflecte a preocupación polas moreas de peregrinos que chegaban a Fisterra e non conseguían hospedaxe. E tamén se sabe que os tribunais de Inquisición dos Países Baixos e de Holanda en moitas ocasións castigaban as persoas que provocaban ou que facían certos pecados contra a fe a peregrinar, pero a peregrinar non a Compostela, senón a Fisterra, e debían facelo pobremente ataviados, pobremente vestidos, descalzos e comendo só pan e planta. En Fisterra existe unha tradición oral moi extendida que afirma que hai unha pedra baixo a que estaría o túmulo de Lupa, unha raíña pagá que, segundo a lenda xacobea, quixo evitar que os restos do apóstolo Santiago fosen enterrados en Compostela. Sí, despois outra tradición sobre onde está enterrada a raíña Lupa, que está no Pedregal do Pindo. Os vellos, un señor aquí, Pepe do Fieiro, contrastando con eles, pois sí que está enterrada pola laxe da Moa, eso foise transmitindo xeración tras xeración. Bueno, tamén tuve unha oportunidade fai tempo de conocer a unha medium espiritista, unha persoa moi interesante. Bueno, quiso conocer o Pedregal do Pindo, todo eso, e eu sin comentarlle nada, pois dixen, olle, a ver, poderías dicirnos ou contactar con quen ti podas, a ver, os guías ou os espíritus ou que che din e tal. E bueno, esa persoa foi moi curioso, non? Esa persoa subimos un día de chuvia, lóstregos, precisamente esa noite caeu un raio que afundiu a farola do Cabo Fisterra. E ela chegou alí, pois sacou as súas campanillas, os seus cánticos, hai persoas que viñeron connosco que o poden tal. Teño fotos de todo eso e, pois eso, chuvia polo norte, chuvia polo sur, nós cun sol. Vén unha persoa tamén cun detector de metales que dixo, conoce alguén que teña? Sí, hai unha persoa tal, vén connosco. E, bueno, ela iba conectada, pois, co que iba conectada, coa outra dimensión ou cos guías, cos espíritus. En todo momento, pois, dixo, a ver, ahora indícame aquí, para aquí, pon o detector, vamos a pájalle unha pasada que nos din que vamos a atopar algo, non? Efectivamente, así que empezou a barrer co detector, dáballe unha sinal, empezamos a cavar os terróns de terra de erva e encontramos unha moeda do século, non me acordo, teño as fotos, unha moeda, e despois alí na Laxe da Moa, ela pois nos foi, sin dicirlle eu nada, a ver si coincidía logo coa posesión onde dicía ese home vello que aínda está vivo ahora de 90 anos ou por aí, Pepe do Fieiro, e si, ela foi nos levando alí cara a zona sur da Laxe da Moa, onde din que está enterrada a raíña Lupa, non? No Códice Calixtino fálanos do rei de Dugion e da reina Lupa, porque aí métense de cheo con Fisterra con Muxía, non? No tema da reina Lupa, tamén do rei de Duio, son inventos, pero son inventos que fan é reinterpretar lendas ancestrais galaicas, que son lendas que nos vinculan co mundo céltico atlántico. A reina Lupa vén sendo unha soberana da terra. Ese é un mito indoeuropeo. Un mito indoeuropeo que encontramos aquí tamén na Costa da Morte, en lugares chamados Pé de Santo,. Donde aparecen petroglifos con ferraduras e con pés de santo, onde aí se facía un rito de unión do rei do territorio ca reina soberana, ca dona do territorio. Entón a reina Lupa vén sendo Galicia, a dona do territorio, como sería Britania en Inglaterra. Entonces hai que casarse ca reina para ter o dominio do territorio, para ter o señorío do territorio. Eses son mitos que aparecen nas lendas galegas, pero tamén no Irán, por exemplo, ou no oeste de Europa, no? Son grandes mitos da historia de Europa. Xa comentamos en capítulos anteriores que en Fisterra está moi estendida a tradición da Santa Compaña, a crenza de que unha procesión de almas errantes sai durante a noite para percorrer os camiños de Galicia. Pero non é a única. Existen outras lendas que modelaron os costumes ao longo dos séculos e que proveñen dos antiguos poboadores destas terras. Aquí normalmente hai unha tradición na nosa terra, supoño que en toda Galicia, que os viernes santos e o víspera de todos os santos nunca se debería de ir ao mar, porque ou che aparece a Santa Compaña, ou nese momento que vas a faenar, nas redes teñen aparecido calaveras, esqueletos de xente que afogou no seu día. Hai moitas historias sobre eso, non? Que sinte los cánticos da xente que está no mar á espera de que algún día que os encontren ou que recen por eles. Moitas veces pensamos que cada gaviota é un mariñeiro afogado no mar. Por eso as gaviotas, as aves todas, son espíritos perdidos no mar que están a velar a por nós. E mirade para eles, cando vos cantan, cando vos falan, son eles que están aí. Entón, hai que respetar as tradicións. Normalmente saltamos todas as reglas tradicionales, pero sempre lle facemos caso aos vellos. A veces nos olvidamos e de repente pasa algo extraño. Estás, sintes algo raro, que pasa? Dios mío, me von. Estar de noite, sintes un ruido, algo que se move, que pasa aquí? Hai que marchar. Non se pode estar, hai que seguir cas tradicións e non fallan, porque estas cousas son tan extrañas por os humanos, pero tan reales por os que as entendemos e as vivimos e as creemos, de verdad. Respetad as tradicións, así dígovos que nunca vos pasará nada. Sí, despois outra das tradicións populares dos mariñeiros, pois contan que eso, cando morren os xente que está moi en contacto con mar, con esa simbiosis co medio mariño, pois que non lles costa ese reencarnarse ou pasar a esa outra dimensión, e que moitas veces se reencarnan en aves, bueno, en jaibotas, en mamíferos, en arroaxes, golfiños, para seguir en ese medio mariño, son almas ou seres que lles costa moito desapegarse do medio mariño, non? Entón, pois, moitos mariñeiros, pois eso, hai un que conocedes máis tarde, un de Fisterra que ten moitas historias e moitas anécdotas interesantes coas jabotas, aparte de que eso non se din que non hai que matar as jabotas porque indican onde está o peixe, non? E bueno, despois as baleas e os golfiños, os arroaxes, pois son mamíferos e seres bastante interesantes cos seres humanos, non? Aí, todos vimos do medio mariño, todos vimos do mar, non? Un dos personaxes da mitoloxía fisterrá é o nubeiro, un ser que é capaz de manexar as nubes, incluso as treboadas, e que é propio desta zona da Costa da Morte. Incluso o padre Feijó no século XVIII fala dun caso concreto no que achegouse ata aquí unha nube, baixaron dela tres seres cerca de unha pousada, comeron algo nela e volveron a subir a nube e marcharon. E se por un instante imaxinamos que a lenda se fai realidade, hai persoas que aseguran vivir o que contan os vellos relatos? A experiencia de Agustín Traba parece confirmalo, porque o seu estremecedor testemuño só admite unha posibilidade, que o que lle pasou foi real. Un día cando fun a pescar alí a Monís, na zona de Fisterra, e tiña un compañeiro de lado, claro, estábamos pescando, entonces estábamos con rapalas e vinilos, entón lanzo a caña e engancha un mascato. E o mascato tira por el, un mascato hermoso, ollos azules, unha maravilla. E vai, claro, este vai a soltar, vai tirar ao mar, como casualmente o fago eu. En ese momento o colle, apriétallo para que non lle morda, porque fai daño, retórcelle o pescozo e tira con el ao mar. E o pobre animal morto. Dios mío, se está aquí meu pai e ve esa tragedia. Entón, claro, ao día seguinte volví a enganchar, porque era moi despistado, collí unha gaviota. Aí ven a gaviota, vén a gaviota, e meu pai fondeara por fora de nós. Estaba mirando o feito. En ese momento, colle a gaviota esa e lárgalle un pau no lombo. E o cual o meu pai se sorprendiu, pero ti eres un salvaje. Deixa ir o pobre animal. Ti non sabes que Colón antes de ver terra o que viu foi unha gaviota e que a mesma dixo estamos salvados, ten que estar a terra cerca. Aparte de que elas sempre indican onde están os bancos de peixes. Díxelle, deixa ir o pobre animal. E o pobre animal o tira ao mar, pero ela quería coller vuelo, pero non era capaz. Volaba, volaba, pero caía. Así tres veces ou catro, hasta que se deixou ir ca corrente polo mar abaixo. E meu pai indignado mirando por o pobre animal. E mira as cousas da vida, e cando, claro, meu pai, un cáncer, estas cousas, non? Entonces en fase terminal, morre meu pai, e eu esperando aos da funeraria, co traxe para colocarlle a meu pai, ven o furgón e de repente póusase unha gaviota encima do furgón, claro, non se percataron que non molestaba. Nese momento sacan o féretro de meu pai do furgón e a gaviota métese encima del. E miran os da funeraria uns por os oito e din, que fai esta gaviota aquí? Aparta a gaviota. A gaviota non quería marchar, pero tuvo que apartarse porque entón levan a meu pai para dentro e eu estou alí mirando para meu pai. Cando o sacan xa listo de preparalo, nese momento ten un lagrimal de sangre. E o señor que estaba mirando para min e para meu pai, mirando, porque a sangre tira, non? E meu pai aínda notábase que a sangre chamaba por min, a sangre del. Anda, e eu xa me emocionei, non? E que a mesma, claro, lévano para o tanatorio, e nese momento, claro, a xente amontonada na entrada, e a gaviota quería entrar, pero non había maneira de entrar, hasta que piteiraba nos cristales, e quería entrar, pero non mire, e dille unha señora que estaba ao lado de miña nai, Laura, esta gaviota nin que quixera entrar. Cala, cala, se che conto, esa gaviota venlle dar as gracias ao meu home, que un día no mar salvoulle a vida, que un tío colliu confundiu cun peixe, claro, a rapala, e doulle un pau e dixo meu home, deixa ir o pobre animal. E así foi, e venlle dar as gracias, non me digas, e fai en nombre del padre. E casualmente estas cousas pasan, non? Porque a min me ocurriu unha cousa estando no mar, cando me collín un temporal, e claro, eso de encenderse o móvil, ca imagen de meu pai, entón non daba apagado, e digo, no, estame avisando que teño que marchar. E deixei o móvil aí, sin tocar, hasta que, claro, casualmente, a chegar alí, ao abrigo do cabo, e ir en popa, apágase o móvil. E ao apagarse o móvil, digo, isto é unha cousa extrañísima. Chego a Fisterra, amarro no pantalán un temporal que levaba as aguas do mar. É que dixen eu, vou ir ao cementerio, era tardío porque eu estaba de noite con luna no mar, eran as 2:30 da mañán, e fun ao cementerio con algo de medo así, porque é unha alta hora da noite, e que sorpresa me levo cando chego alí, hai unha gaviota na tumba de meu pai. E eu miro para atrás todo asustado, isto que é, Dios mío? E vai eu me acerco e a gaviota levanta vuelo para deixarme sitio e ponse encima dos féretros que había por riba de meu pai. E alí estuvo hasta que marchei e fulle dar as gracias e ca misma miro e ao marchar miro para atrás con algo de espasmo e de medo e a gaviota baixa e vólvese a poñer alí. E dixo isto que isto o que non a contar igual non é de creer. E estas son as cousas do mar. Fisterra é unha pequena porción de terreo da xeografía galega, pero sen ningunha dúbida un gran capítulo na nosa historia porque entre estas agrestes e marabillosas paraxes as tradicións e as lendas aínda perviven. Si, aquí, na terra do fin do mundo, a última etapa dun camiño sementado de estrelas.